criadas na sumisión, acostumadas a vivir baixo a vontade dun home, minadas de autoestima, pero arroupadas por prexuízos, por medo a loitar, por temor á revolución, tratando de nadar nunha sociedade afogadora, de ser libre pero nunca chamar a atención, calándote violencia e xustizas, ante tantos dereitos arrebatados, afeitas a non camiñar soas pola noite, a non levar a saia moi subida, pero tampouco moi baixada, a que se besan con dereito de tocarte, de silbarte, de piropearte, de violarte, facéndote culpable dos seus propios erros. Pedías a berros que te tocaran. Ías provocando. E que levabas vestido? Non tens nada malo que te piropeen. Si o ten. Quero ser a única dona da miña vida. Quero ser a única que decida sobre min. Quero poder sentirme libre e quero comerme o mundo. Quero non volver a escoitar o nome dunha muller asesinada por un home. Quero que deixen de violarnos, física e psicolóxicamente. Quero que non volvamos a pasar medo, que nos vistamos como a que iramos e deixen de xulgarnos, de silbarnos e de piropearnos. Porque o acoso rueiro tamén é violencia de xénero. As violacións tamén son violencia de xénero. Que o teu mozo te manipule psicolóxicamente tamén é violencia de xénero. Ármate, muller. Armémonos. Por ti, por min e por todas as nosas irmás, as que xa non están e as que virán. É o momento. Xuntas e xuntos sí podemos cambiarlo. 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero.